veño ler dous fragmentos de dúas novelas miñas. Unha é Pallarega, unha novela xa hai 10 anos máis ou menos que se publicou, que vai dun home que vive cando neno a guerra civil dende a distancia, que pasa ao servizo militar en Madrid, de aí marcha porque, digamos, ten que marchar a La Habana, vive unha vida desenfrenada na Habana e termina volvendo aos años que se chamaban del desarrollo, os anos 50, xusto antes da caída de Fidel, a Galicia. Entón, o fragmento que quería ler é o seguinte: a criada petou na porta e pediume que a acompañase. Desta vez xa me fixei mellor, era máis ben baixiña, algo entrada en carnes, pero coas curvas marcadas como debían estar nunha muller. Ademais, tiña as tetas grandes, ou sexa, máis grandes que a media. O uniforme aínda lle sentaba, pero o perifol que se puxera na cabeza quedáballe ridículo, sobre todo tendo en conta o tamaño dos peitos que poucos días despois, máis tarde habería eu catar con degoiro. Aquelas eran tetas para as miñas mans. No corredor fixeime outra vez naqueles cadros estranos e ela bisboume. Son árbores xenealóxicas. E eu quedei igual que estaba, como se me dixera debuxos de Contrascarpia. A señora agardábame sentada nunha cadeira de brazos, tapizada en cor verde escura. Ante todo transmitía distinción, pareceme unha duquesa ou algo así. Non me preguntou nada, eu nin tiven que abrir a boca. Dona Carmen faloume do xeneral, do seu posto de altísima responsabilidade, das normas de moral intachable na casa, da disciplina nas angueiras cotiás e do respeto e admiración polo movemento nacional. Isto foi o último que referiu, pero eu crinlle notar falta de convicción. Ocorre ás veces que o rostro transmite algo distinto das palabras, ou ben as matiza, non sei onde está o truco. Quería preguntarlle polo meu labor, pero temín facelo. Mandoume ordenar as miñas cousas no cuarto e retirarme. Cando xa estaba saindo, citou o meu nome por primeira vez. Nicolás. Volvínme e ela aclarou por fin. Por la tarde se presentará al general. Él le dirá en que consiste su trabajo. Coloqueino todo no armario de cerdeira que había no cuarto e aínda me sobrou a metade do espazo. Ao pouco tempo volveu a asomar a criada e desta vez non me pareceu tan baixiña. Eu notei que entre os dous se creara esa atracción que xorde moitas veces entre home e muller, como unha complicidade fronte ao resto do mundo, como a un xuramento para compartirmos segredos, unha obriga de coñecérmonos a fondo, de defendermos os nosos intereses comuns ou a nosa clase, como se ambos os dous puidésemos ver o futuro que nos acardaba naquel cuarto dos xamóns pendurados á altura da cabeceira da cama. E non me gustaba tanto como muller, senón máis ben como a cómplice naquel pequeno universo no que eu habería residir 20 veces da miña vida. A señora ordenoume que che trouxera algo de comer. Como é que falas galego? Era do Bierzo, dunha aldea na mesma fronteira entre León e Galicia. Como sabías que son galego? E o tamén o xeneral. Entón os cadros xa che dicen árbores xenealóxicas das familias do xeneral e da señora e tamén de algún rei carlista, creo. O xeneral éche moi afeccionado. Deixou a bandexa en col da cama e marchou a modo. Apenas sumara 10 minutos canda ela, pero xa conseguira acelerarme a respiración. Dona Carmen tiña un sentido fino, decatárase de eu andar famento. Tomei a sopa e a media tortilla de pataca que había na bandexa, así como as 2 mazás e o codecho de pan. O pan e as mazás non me souberon nada. Fun ao baño, outra das cousas que me chamou a atención, bañeira, lavabo, inodoro, bidé. Claro que daquela eu non coñecía o nome das últimas pezas. Tamén os apliques en forma de sol dos toalleiros e do soporte para o papel, moi fino, todo como de bronce. Xa non volvín saír do cuarto, así que pousei a bandexa no chan e me deitei a esperar algunha outra indicación. Cando espertei, a bandexa desaparecera. Colgado do exterior do armario, alguén deixara un uniforme de mariña completo, a criada, calculo eu. O que levaba posto era azul, de instrucción, e o que penduraran do armario era branco, de gala. Cando menos, esa división había en Ferrol. A criada petou de novo a porta.
Desta vez, a señora encargáralle que me amosara as dependencias da casa polas que eu podería moverme. Despois de coñecer o piso ou a parte do piso que estaba autorizado a percorrer, habería presentarme ante o xeneral. Ata aquí a lectura do fragmento de Pallarega e agora vou pasar a unha novela completamente distinta, de rexistro, de ton, de personaxes, de intención. É O bolseiro de Ingatex. Trátase unha novela moi gamberra. Empeza cun accidente no que morre o decano de Económicas e o comisario Lucas Pardo empeza a investigar as agachadas. Todos os indicios condúceno á multinacional de téxtil Ingatex. Esta é a conversa que ten coa muller do camioneiro que embestiu o coche do decano. Di así: a señora Gracia apareceu ante eles cunha indumentaria típicamente doméstica, mandil azul e sandalias de trapo, e non deu mostras da menor perturbación. O comisario quedou cunha imaxe que estimou simulada de consustancial pesimismo próximo ao abatemento. Vostedes outra vez, pronunciou como se a parella policial procedese da parroquia, o cura máis o acólito. Sabemos que estiveron aquí antes outros compañeiros. Só queríamos confirmar algúns puntos da súa declaración. Non fixen ningunha declaración. Das súas respostas, quero dicir. Como vexan, poderíamos pasar uns minutos. Pasen, pasen. Estaba a preparar unhas choupas. Habías ben frescas esta mañá. O salón, duns 20 metros, abríase dende a mesma entrada. Entre os mobles á vista, posiblemente adquiridos nos primeiros anos de casado, unha mesa de braseiro con 2 servizos preparados para o xantar. Vive con vostedes algún fillo do matrimonio? Habería ser do matrimonio, de onde senón vai vivir un fillo connosco? En efecto, sí, iso quero dicir. A señora Gracia queda calada. Entón, estás a esperar por un fillo seu para xantar? Non dixen tal cousa. Sei que non o dixo, estou yo preguntando. O que? Se vai comer un fillo con vostede? Oxe non. Come habitualmente algún fillo con vostede logo? Non, habitualmente non. Un sobriño, unha veciña, tal vez? Non, normalmente comemos meu home e máis eu. A quen espera hoxe? O meu home, acabo de dicirlo. Ven hoxe seu home a comer logo? Non o sei, pero hai 2 servizos na mesa. Iso si o sei, puxenos eu mesma. Para quen é o segundo prato, entón? Para meu home van 3 veces que yo digo, pero non sabe se vai vir. Non o sei, tamén yo dixen. Daquela, por que lle pon un servizo? O comisario empezaba a inquietarse. Por se ven, a señora Gracia quere dicir, atrévese a intervir o axente tenreiro tentando desatascar a conversa, que non cree que seu marido veña hoxe a comer, pero para o caso improbable de que apareza, ela tenlle preparado o prato. Iso mesmo, sí señor, ve como non era tan difícil. O comisario decatouse de perder todo posible poder intimidatorio. Respecto ao oficial tenreiro, falaría con el unha vez terminase con aquela enigmática señora. Sabe vostede logo onde está seu home? Lonxe, seguramente, ou preto se xa está de volta. Non ten idea. Como non vou ter idea de onde está meu home? Para iso é meu home. Pero non sabe se está lonxe ou preto. Xa lle dixen, se está aínda de ida, estará lonxe. Se está de volta, estará preto. De ida ou volta a donde? Iso non o sei. Pero aínda así, ponlle vostede o prato na mesa. Como fago sempre, porque non llo ia poñer? Porque o máis probable é que hoxe non veña o seu marido a comer. O comisario perdera a paciencia por completo, mas mantiña certa compostura. E que pasa se ven? Ben, deixemos este asunto. Uns segundos de respiro. Non lle preocupa que seu marido se ausente por 4 días do domicilio? Por que me habería preocupar? Leva 4 días fora da casa, mañá serán 5. Non se pregunta vostede que pode facer seu marido 5 días fora do domicilio familiar? Para que o vou preguntar se xa sei a resposta? Pode compartirla connosco se é tan amable? A resposta? Sí, a resposta. A resposta é moi sinxela. Estará de viaxe. O comisario non o podía crer. De viaxe onde? Onde sexa, a mí non me interesa. Non lle interesa onde vai seu marido? Non, porque por que me habería interesar? Uns días vai a Fisterra, outros a Alacante, outros a Bruxelas. Que máis me ten? El no seu traballo e unha casa comeu. A estas alturas, o consustancial pesimismo próximo ao abatemento da señora Gracia evaporárase por completo. A Bruxelas?
Si, cando traballaba para Repsol, viaxaba a Bruselas unha vez ao mes, ou así. A que ia a Bruselas? A entregar ao laboratorio as mostras de gasolina. Incluso acompañei eu unha vez e quedamos 2 días. Levaba as mostras nunha neveiriña desas dos transplantes de corazón. Segue traballando para Repsol, seu home? Ui, xa hai anos que non, 10 anos ou así. Era esgotador. Non descansaba nin un minuto. Saía da refinería e só paraba a encher o depósito unha vez en todo o traxecto. Chegaba a Bruselas, deitábase un par de horas e volvía directo para casa. Moi canso. Para que empresa traballa agora seu marido? Para Estrella Galicia, cría que isto xa o sabían. Era por confirmar. O comisario conseguiu manter a concentración a pesar do detalle aparentemente clave que acababa de coñecer. Onde cree que puido viaxar seu marido estes 4 días, logo? Ai, pois a Bruselas non creo. Non a chamou nestes 4 días? Non. Sabe que tivo un accidente seu marido hai 4 días? Iso me dixeron os da Garda Civil. E que produto da colisión houbo un morto. Unha desgracia, as cousas que ten a estrada. Todos os días morre alguén, parece mentira o que trae o progreso. Non cree que é extraño que despois dun accidente no que falece unha persoa, o causante do accidente desapareza sen informar a ninguén do seu destino? Como que causante? Ben, o condutor dun dos vehículos siniestrados. Preguntaba se non lle parece extraño que desapareza un dos condutores. Fala de meu home? Efectivamente. Como lle dixen, tería que sair de viaxe. Pregunten a Estrella Galicia. Fareino, pensou o comisario xa medio derrotado. Non viu seu marido desde que se produciu o accidente? Esa pregunta repetíroma os da Garda Civil unhas cantas veces. Que lle contestou vostede? Non se falan coa Garda Civil? Hai tempo que Torquemada tería mandado a fogueira a esta muller, pensou o comisario. Viu ou non viu seu marido despois de accidente? Aínda non o vin, non. Sabe polo menos o que fixo o seu marido despois do accidente? Aparcou o camión, creo. E despois veu polas mudas. Como di? Que despois pasou a recoller as mudas. Que mudas? As súas mudas, a xente non van ser as miñas. Ou sexa, o comisario foi consciente de estar a tragar saliva que o seu home pasou pola casa antes de saír de viaxe. Estráñase, a min pareceme o máis normal. De acordo, ben, o seu marido pasou pola casa, pero non coincidiu con vostede. Pois non. Onde estaba vostede cando o seu marido veu pola roupa? Fora da casa. Pode dicirme onde? Na compra. Compra vostede en algún lugar concreto? Claro, oficial, que cousas pregunta? No supermercado e na mercería. Que supermercado e que mercería? Os que quedan máis preto da casa. Non lle dixou unha nota ou algo seu home? Preguntou o comisario suspirando fondamente. Unha nota sí que deixou. Sí, xa lle estou dicindo que sí. E que puña nota? Saio de viaxe uns días. Nada máis. Que outra cousa quería que puxese? Onde ía, por exemplo? Non lle parece anómalo que seu marido non a esperase para despedirse dunha viaxe de 5 días? Tería presa. Torquemada volveu visitar o recuncho máis perverso da memoria do comisario. Conservou a nota do seu marido? Ai non, para que ia conservar algo así? Ben, detectouse o seu marido levou algo máis que a muda para a viaxe, algo máis coma que? Coma diñeiro, por exemplo, ou algo de valor. Da casa non. Que quere dicir? Que o diñeiro levaría o da caixa de aforros. O comisario decatouse de que a señora Gracia continuaba chamando caixa de aforros o que nese momento se denominaba a banca. Sabe se levou diñeiro algún? Algo debo de levar, sí, porque onte fun a caixa de aforros e había menos do que tería que haber. Canto diñeiro extraeu o seu marido? Iso non o sei ben, pero tería que haber uns 4.700, e só quedaban 700 euros. Tampouco lle extrañou, o que? Que faltase diñeiro? Non, claro, necesitaríao para algo. Iso parece evidente. Sí, algo máis de valor levou da casa? Nada máis. Ten idea vostede se o seu marido puido tomar un avión, un tren quizáis, o día do accidente? Para que ia coller el un avión ou un tren? Iso si lle extraña. Ai, sí, oficial, extrañaríame moitísimo. Ata me preocuparía, xa ve. Daquela, que medio utilizaría seu marido para esa viaxe? Supoño que o noso coche. O seu coche? Sí, o noso coche. Vostede sorpréndese das cousas máis lóxicas. Pregunteille antes se seu marido levara algo de valor. Da casa non, señor. Vostede preguntoume se levara algo de valor da casa. E o coche estaba no garaxe.
Vin que faltaba cando fun ao Alboio por un par de chourizos, senón tampouco me decataría. O comisario Pardo dubidaba se arrestar a señora Gracia por resistencia a autoridade ou se convidala a pasar a fin de semana con el e a súa familia. Quere unha Coca-Cola, a xente? Non son o comisario a dicir que dixera de ser un simple asiente en 1999, pero detivos a tempo. Non é bebedor de Coca-Cola? Non, non, unha Coca-Cola de cando en vez aínda tomo. Logo quere unha? Non quero ningunha, gracias. Teñoas na neveira fresquiñas. Agora que o penso, se cadra meu home levou un par de Coca-Colas da neveira, pero dúas Coca-Colas non son algo de valor, non si?